Ola, contaron-me a min unha historia, un conto, evidentemente, pero a verdade é que me contaron como que fora verdade. Eu vou-vos dicir tal como me dixeron a min, e vos sacades as propias conclusións. Resulta que había nunha aldea, había dous veciños, e un deles tiña así na beira do camiño, un cachiño de terreno onde tiña un pozo. E o outro veciño, pois, tiña que ir buscar a auga máis longe, que non tiña pozo. E resulta que o fillo do que tiña o pozo, pois foi a estudiar, estudiou abogacía, lá, como era moi listo, e non había universidades para ele en Galicia, pois tuvo que ir, o pai tiña pasta, e entón pois foi aló a Madrid, a unha universidade privada, porque aí era máis fácil de obter un máster, non? Entón fui alá a facer os seus másters. E resulta que cando daría un tempo, o vello, o pai dese rapaz, morriu, e o rapaz, pois, veu o enterro e tal, e depois o veciño dixo-lhe: "Olha, mira, ti, agora ti se ve que aquí non vas vivir, que tes a túa carreira, estás xa instalado no outro lado, e eu, mira, facía moita falta o pozo que tes aí, e se me venderes ese cachiño de terreno onde está o pozo, eu agradecía-cho, máis pagaba-cho ben, porque a mí me fai moita falta que teño que ir buscar a auga máis longe, e bueno, logo convenciu nele, e o outro, pois, dixo el, como era listo, dixo el: "Bueno, pois vou-lhe vender e vou foder o vello." E vendiu-lhe o pozo. Entón, na escritura puxeron que lhe vendía o cacho de terreno co pozo. E bueno, aló lle vendiu e tal, e depois, cando viñan do notario, o escriturari, dixo-lhe: "Bueno, eu vendinche o pozo, pero non che vendín a auga. E a auga que hai no pozo é miña, entón ti, se sacas auga desse pozo, has ter que pagarme, porque a auga é miña, non che vendín. E realmente teño dereito." E o vello dixo el: "Pois, bueno, pois vou no consultar e vou ver, e xa falaremos logo." Entón doulle 48 horas para darlle para facer un acordo, porque dixo el: "Temos que facer un acordo, canta auga vai sacar máis ou menos por día, para eu poderche cobrar." Bueno, pois entón, dentro de 48 horas, pois veñoche logo con unha proposición. E resulta que, efectivamente, dali a 48 horas, veu o vello, co rapaz este abogado da Carlos III, non, da Juan Carlos, non, da Universidade Juan Carlos, creo que é a privada esa de Madrid, que aí danche os másters, aí, meu amigo, sacas uns másters que ten moita importancia. Entón o rapaz, pois, como era moi listo, dixolle: "Bueno, a ver logo canto me vas dar por auga." Dixo: "Non, mira, penseino de outra maneira, porque consulteino, e efectivamente, a auga é túa mentre non a incluías na acta notarial. Pero agora vou dicir unha cousa: o pozo é meu, e ti douche 48 horas para sacar a auga do pozo. Se non tens que me pagar por ter esa auga nese meu pozo. Eu non a podo coller, pero ti tens que pagarme por tela aí. E depois eu, cando ti me pagas por ter a auga aí, eu pago-te a ti unha parte por poder sacar eu unha pouca, compro xa a ti. Pero primeiro ti pagas-me a min o aluguer desa auga no meu pozo." Esta historia, pois, non sei como se acabou. Supoño que se acabou en tablas, como se di. Non foi máis longe. É que o veciño pudo utilizar o seu pozo como lle dera a gana. Pero hai que saber que isto é unha parodia, supoño. Pero a verdade é que cando facemos un trato, un negocio, hai xente que fai negocios honestamente, firman e están os dous de acordo sobre a idea que tiñan. Pero hai veces listos que estudian nas universidades privadas, que saben máis que os outros, e que poden, pois, facerche trampa. Entón, temos que ter cuidado cos listos, porque hai listos deses que viviron toda a vida explotando a ignorancia do povo. Entón, para que non exploten a nosa ignorancia, temos que deixar de ser ignorantes, en primeiro lugar, e en segundo lugar, cada vez que fagamos un acto, cada vez que fagamos un trato, hai que ter moito cuidado cos listillos. Sobre todo esses modernos que non ten en conta o que os vellos
tiñan como vida e como tratos e como, digamos, convivencia. Porque eu non creo que o vello lle fixera, o pai do rapaz, lle fixera ao veciño o que o fillo intentou facer. Pero, bueno, esta é unha parodia, supoño que non vai máis longe que o chiste. Seamos atentos de todos os xeitos.